tal, señoras, señores? Benvidos unha semana máis a este espazo da entrevista aquí en Televigo. Contamos nesta ocasión coa presencia aquí no plató da cabeza de lista do BNG por Pontevedra para as vindeiras eleccións xerais deste domingo 10 de novembro. Carme da Silva, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Bueno, quedan apenas uns días para esa cita coas urnas porque esta campaña está restringida somente unha semana logo desa repetición electoral de hai apenas 6 meses. A principal diferencia con respecto a hai medio ano é que o Bloque Nacionalista Galego din algúns enquéritos, bastantes enquéritos, que ten a posibilidade de volver ao Congreso dos Diputados logo dende 2015, que foi a última vez que o nacionalismo galego, o BNG, estivo presente nas Cortes Españolas. Desta vai, diríamos, Carme de... Desta vai. Bueno, dinos inquéritos que o que é certo que marca unha tendencia, e marca unha tendencia tanto os inquéritos como marca unha tendencia a evolución nos resultados electorais do BNG. Nas pasadas eleccións xerais de abril duplicamos os votos con respecto ás que foran en 2015, en 2016, perdón, e a verdade é que nos o que percibimos é que a xente lle quedou moita pena porque en abril quedamos a moi poucos votos de obter representación e de entrar nas Cortes do Estado, e que hai ganas, hai moitas ganas que doron de que sí, de que Galiza teña representación no Congreso da man da única candidatura que só ten obediencia galega. O BNG é unha lista de país, é unha lista conformada por persoas que queremos que Galiza teña unha voz propia e directa, sen ningún tipo de subordinación a Madrid. Bueno, pois nos percibimos eso, percibimos que hai ganas, que hai ilusión, que moita xente se está sumando cada día. Cando estamos, eu xa non digo a días, estamos a horas, porque xa empezamos a contar o tempo que falta para as eleccións por horas, e notamos que eso, que sí, que desta é un reto que é moi realista e que se pode conseguir. A cuestión, polo que vostede di, é que o resto dos candidatos, do resto das forzas políticas estatais, por decirlo así, non representan a Galicia, pregunto, porque vostede di unha voz propia, porque o resto están subordinados a Madrid. Tamén se pode decir que teñen influencia en Madrid porque dependen, o mellor, do goberno, do partido que está gobernando en Madrid, por exemplo. A ver, eu non digo que non sexan galegos e galegas son. O que sí é certo que non defenden os intereses dos galegos e das galegas. As probas nos remitimos, pactáronse uns orzamentos antes desta última frustrada legislatura de 6 meses que eran os peores para Galiza en décadas, o sea, en moitísimos anos. A vez anterior na que houbera uns orzamentos elevados nos que se recollían as necesidades que tiña Galiza en infraestructuras ferroviarias, en infraestructuras viarias, en moitísimos aspectos que ademais a Vigo lle afectan moitísimo, tanto el do porto, da saída sur ferroviaria, de ter unhas infraestructuras ferroviarias adaptadas ao século XXI e non para o século XIX, eses orzamentos foi cando ve negativo capacidade para negocialos. Despois dá igual, sucédense gobernos do PP, gobernos do PSOE, pactan con Ciudadanos, pactan con Podemos, pero o certo é que as necesidades de Galiza non son cubertas e non están na axenda das forzas políticas estatais que teñen a cabeza en outro sitio. Nós temos a cabeza en Galiza, teñen a cabeza en Madrid, nas necesidades que teñen os seus partidos e as prioridades que teñen os seus partidos dirixidos desde Madrid, que desde onde están dirixidos. Cales serían as liñas mestras do programa do BNG, sobre todo no tocante á provincia de Pontevedra, en caso de que o Bloque Nacionalista Galego voltase ao Congreso dos Diputados, que o que exixiría, digamos, o Goberno Central? Hai varias cuestións que son imprescindibles e que son estructurais. O sea, nós non podemos ter a vía de comunicación máis importante de Galiza, que é a P9, que percorre todo o eixo atlántico e que é fundamental para a comunicación en toda a provincia de Pontevedra, pero tamén a saída cara a Portugal e cara ao norte de Galiza, secuestrada. Pagamos unhas peaxes que son unha estafa, e que ademais cantas veces temos que pagar a P9 os galegos e as galegas, porque xa pagamos un montón de veces. Ten que transferirse a Galiza para xestionala desde aquí, e iso é unha cuestión que é fundamental, que curiosamente todas as forzas políticas están de acordo. Houve un acordo unánime por iniciativa do BNG no Parlamento Galego, pero despois resulta que chegamos a ter que tomar a decisión e se goberna o PP, oponse o PP, e se goberna o PSOE, oponse o PSOE. Ciudadanos oponse sempre. A verdade é que goberne un, goberne outro, despois a hora de tomar a decisión donde teñen a competencia que no Estado, sempre están en contra. Temos, como decía, os portos, a xestión dos portos, e no caso do Porto de Vigo é fundamental
hai que transferir a Galicia a xestión dos portos. Temos un sistema aeroportuario que non se adapta ás nosas necesidades, temos un sistema ferroviario onde o AVE, cantos anos nos levan prometendo o AVE? Sempre vai estar o próximo ano. E que eu recordo, dende hai moitísimos anos, o ano que ven o AVE, no 2009, no 2010, no 2011, no 2012, e o certo é que goberno PSOE e goberno PP o AVE non chega. A realidade é que en outros territorios do Estado hai AVE e en Galiza non. Daríalle igual o BNG que gobernase en Madrid o PP ou o PSOE? O digo, a quen estaría disposto a apoiar en unha eventual investidura, tendo en conta que, bueno, o BNG está de volta ali, vamos, falamos sempre. A ver, o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política que toda a sociedade galega coñece, que non é unha forza política que pacte nunca, porque nunca o fixo, ademais, coa dereita. Iso xa forma parte da nosa forma de entender, de ser ideolóxicamente. Nós nunca pactamos coa dereita en Galiza, nunca o fixemos e nunca o vamos facer. Non vamos favorecer un goberno da dereita no Estado español e menos un goberno dun Partido Popular votado ao monte que non ten ningún problema en pactar coa extrema dereita donde sexa. Nos favorecemos sempre un goberno progresista. Aínda que é un término que non me gusta demasiado, pero sempre o facemos aquí, en Galiza, temos capacidade de diálogo, capacidade evidente para chegar a acordos, porque estamos gobernando en coalición en moitos concellos, nas deputacións, e, polo tanto, hai unha historia do BNG de chegar a acordos, pero, claro, unha historia que ten que vir tamén con que ese voto favorable do BNG para que haxa ese goberno ten que vir acompañado de beneficios evidentes para o noso país. O sea, a transferencia da AP9 ten que estar en riba da mesa, unhas infraestructuras ferroviarias adecuadas ten que estar en riba da mesa, unha tarifa eléctrica galega ten que estar en riba da mesa. Negociaron os vascos para os orzamentos. Nós tamén temos dereito a, se producimos tanta enerxía, se somos excedentarios, a beneficiarnos desa produción de enerxía, a ter unha tarifa eléctrica que beneficie as industrias e as empresas galegas e os usuarios domésticos, que vamos a pagar o recibo da luz máis caro do Estado cando resulta que producimos a luz e hasta pagamos por transportala hasta Madrid, que non a produce e a consume. Entón, esas son as cuestións, realmente nós non poñemos ningunha condición que non sexa os galegos non queremos ser nen máis nen menos que ninguén, pero polo menos queremos ter aquelas cousas que é de xustiza que teñamos. É posible conseguir novas transferencias nun momento onde a onda o que está a falar é pouco menos que de reintegrar, digamos, competencias ao goberno central? Aí está Vox, que fala incluso da supresión das autonomías e de recuperar moitas das competencias que se foron concedendo ás comunidades autónomas, nomeadamente Cataluña, País Vasco e tamén Galicia, por ser nacionalidades históricas. É posible a día de hoxe ou é ciencia ficción solicitar unha transferencia da P9 cando o Partido Popular, que si vota a favor aquí, pero en Madrid non, tería que necesitar dos votos de Vox para formar un goberno en Madrid? A ver, o Partido Popular non vai reclamar ninguna transferencia para Galiza, porque cantos anos leva gobernando Feixóo sen que se transferise absolutamente ninguna competencia a Galiza. E máis, recentemente até dixo que autovías que son galegas que llas transfire o Estado. O sea, a desidia do presidente da Xunta é evidente que non vai requerir ninguna competencia porque non o está facendo. Pero si é posible cando se temos capacidade para participar desa toma de decisións. Non hai tanto tempo que se lle transferiron autoestradas a Euskadi, o País Vasco. Polo tanto, é unha cuestión de poñer en riba da mesa as necesidades que temos nós como país e, ademais, necesidades que despois aquí todas as forzas políticas concordamos en que son xustas. Pois hai que poñelas en riba da mesa como condicións necesarias para que Galiza prospere. E eu, nese marco, creo que é perfectamente posible. Os acontecementos que están a ocurrir estas semanas en Cataluña logo da sentencia do Procés, de alguna maneira pode condicionar o voto nacionalista tamén aquí en Galicia? Vos suscribistedes con Esquerra Republicana de Cataluña pois un documento que xunto con outros partidos nacionalistas rexeitando un pouco a actuación do Estado logo da esa sentencia do Procés. Pode de alguna maneira condicionar o electorado, dai esa vaga, decimos, recentralizadora da extrema dereita de Vox? Pero que se rexeita con ese acordo que non se fale, que non se negocie, que non se chegue a acordos políticos. Estamos nun Estado democrático e nos Estados democráticos os problemas políticos resolvense con diálogo e sentándose a falar deles, e desde logo como non se resolven con sentencias dese tipo ou con represión.
calquer problema que se queira resolver nun Estado democrático, a única vía que hai é o diálogo. É certo que hai neste momento unha vaga recentralizadora no Estado de todas as forzas políticas españolas, absolutamente de todas, pero tamén é certo que na próxima legislatura, se que as forzas políticas españolas non fan todo o mesmo que fixeron nesta e non a inviabilizan novamente, porque tamén hai que recoñecer que estamos neste novo proceso electoral pola irresponsabilidade, pola frivolidade das forzas políticas españolas que non foron quen de chegar a un acordo e que nos abocaron a unha repetición electoral. Vaise falar da estrutura do Estado, vaise falar da organización do Estado, porque é algo que está en riba da mesa, non só pola cuestión catalana, senón porque é obvio que chegou un momento en que hai certas cuestións que non funcionan e que é necesario volver a falar de como se organiza o Estado territorialmente, de como se reparten as competencias, de que estamos nun Estado plurinacional. E a propia Constitución do 78 recoñece tímidamente, pero recoñece que Euskadi, Galicia e Cataluña son nacionalidades históricas. Non quixeron no seu momento recoñecer que somos nacións, pero non dixeron aquí son todas as rexións iguais. Recoñecen que hai unha plurinacionalidade do Estado. O que non pode quedar Galicia fora dese debate. E que ese pequeno e tímido avance da Constitución do 78 que se retroceda e que nos pasen o furgón de cola das rexións. E para iso tamén hai que ter unha forza política no Congreso dos Deputados que entenda que os galegos e as galegas somos un pobo que ten unha lingua, que ten unha cultura, que ten unha historia, que ten unhas necesidades, que ten unha forma de asentarse a poboación diferente, entre outras moitas cousas. Deso vais a falar tamén na próxima legislatura no Estado. O nacionalismo galego está, digamos, en reunificación de novo, digo que nas últimas semanas Compromiso por Galicia, que, naceu tamén dunha decisión do BNG, aderíase, digamos, ao bloque nacionalista galego e pedía formalmente o voto para a formación frentista, non así en Marea, pero esta suma de apoios de xente que antes estivo na casa común do nacionalismo e que agora mismo non o está, sumaron as forzas que se iba sendo hora de que volveran a casa, e iso imprímelle unha pegada máis forte ao BNG? Bueno, que teño que decir que Compromiso por Galiza incorpórase dentro da candidatura, o que é de agradecer o exercicio de responsabilidade que fan mirando con longo percorrido e recoñecendo que necesitamos unha representación de país e que a candidatura do BNG, que é a única candidatura que non ten subordinación a Madrid, que é a única candidatura galega, que queremos que sexa unha candidatura de país. Non só se suma Compromiso por Galiza, senón que moitas persoas independentes que non son do BNG que forman parte desta candidatura. E nós o que notamos no Bloque Nacionalista Galego é que de hai un tempo para cá moitísima xente se suma ao BNG, moitísima xente se aproxima, se achega e di que desta vai, que temos que ter esa forza como país, que precisamos, que necesitamos unha forza política que defenda os intereses de Galiza e sí que notamos que hai esa, cada vez somos máis e que presentamos diante da sociedade un proxecto sólido, unido, cohesionado, cun liderado en Ana Pontón firme, amable. A verdade é que estamos nun momento de sumar, de unir, de xenerosidade, de brazos abertos para todas as persoas que se queiran sumar e que hai moita receptividade neso na sociedade galega. Entre os adversarios políticos, obviamente, está Unidas Podemos, que parte un pouco na mesma franxa, digamos, electoral. É o principal rival, digamos, do BNG a hora de acadar eses votos necesarios. É o Partido Socialista o que está a disputa, digamos, dos votos que necesita o BNG. Cal é o principal foco de atención por parte do Bloque Nacionalista Galego? Os rivais políticos do Bloque Nacionalista Galego son os enemigos de Galiza. Non focalizaría tanto en unha forza política como en outra, senón que para nós os únicos beneficiarios da nosa política e do noso proxecto político son os galegos e os galegas e, polo tanto, adversarios políticos do BNG son todas as forzas políticas ou todas as persoas que non teñan a Galiza como unha prioridade. Non tanto focalizo porque PSOE, Unidas Podemos, PP, todas as forzas políticas de ámbito estatal que non teñen a Galiza como unha prioridade, para nós representan o que Galiza non necesita.
Galiza non necesita forzas políticas que a defendan. En esa situación, neste proceso electoral, solo está o BNG. E non é nos no que nos concentramos. Nos non estamos aquí para falar dos demais, ni das demais forzas políticas, senón para que os galegos e as galegas reflexionen, que pensen que pasou nestes meses, que pasou nos 4 anos nos que o BNG estivo ausente do Congreso, onde non avanzou ningún dos temas que a nos preocupa, que temos unha crise industrial tremenda encima do país e que ou nos tiramos por aí, porque os galegos e as galegas nunca nos regalou nada a ninguén. Cando conseguimos algo é porque nos peleamos para conseguilo e ese é o noso objetivo, sumar e sumar por Galiza, sumar para que Galiza avance e para que a vida dos galegos e das galegas mellore. Fala vostede desa crise un pouco que se ven encima, tamén hai sectores fundamentais para nós, como é o da automoción, o sector da pesca, aí está ese Brexit que, bueno, presumiblemente, finalmente será unha saída pactada, ou iso parece, ao final dunha nova prórroga, pero ben é certo que hai unha serie de nubarróns no horizonte que afectan de cheo a nosa industria, neste caso, a industria do país no que ten que ver con Brexit. Que é o que propón o BNG para o noso tecido empresarial? A ver, nos o que lle trasladamos o empresariado galego é que no Bloque Nacionalista Galego sempre van ter un aliado. Sempre vai ter un aliado as empresas que crean emprego aquí, que crean traballo aquí, que xeneran aquí estabilidade e que pagan aquí os seus impostos. Porque é unha parte que tamén se nos olvida moitas veces. O sea, non somos un país que hai moitas empresas aquí utilizando os nosos recursos, pero que despois donde cotizan e donde pagan os seus impostos é en Madrid. A veces sempre dá a impresión de que Galiza ten que vivir subsidiada, cando realmente nos aportamos moitísimo máis recursos dos que despois recibimos. Entón, nos necesitamos creer no tecido empresarial galego, no talento galego, na capacidade que temos os galegos e as galegas para sacar grandes proxectos adiante e tamén para utilizar os nosos recursos en beneficio dos galegos e das galegas. Temos un sector naval que foi punteiro no mundo, que non o é porque se lle imposibilitou con distintas medidas que se foron adoptando desde os anos 70, desde as primeiras reconversións do sector, pois dende prohibir facer barcos a ir tomando toda unha serie de medidas que transformaron o sector naval pois no que está sendo hoxe, que é tremendo, que hai outra crise que chama a porta, neste caso na área de Vigo, de forma dramática. Hai que apostar polo sector naval, hai que apostar pola modernización, pola competitividade, pola formación, pero desde Galiza. Era o que decía antes, se temos recursos enerxéticos, porque eses recursos enerxéticos non revirten en que as empresas e que as industrias electrointensivas que hai en Galiza e outras que non son electrointensivas pero que tamén consumen enerxía a paguen máis barata. Os vascos conseguiron, non? Teñen unha tarifa propia, as súas industrias pagan menos a enerxía. Eso repercute, que a tarifa eléctrica sea máis baixa, repercute en que se instalen empresas, en que se generen postos de traballo, algo que aquí tamén podemos conseguir. E, sin embargo, pues temos ese sumidoiro que é Madrid, donde van os recursos económicos de moitas empresas que teñen aquí pues o seu proceso productivo e daqui sacan os produtos e aquí utilizan os nosos recursos, pero que despois non só non pagan os seus impostos en Madrid e que por encima pues utilizan os nosos recursos sin que a nos beneficie. Creo que son cousas que si se para a pensar a xente en calquer país do mundo que diga, pues nós temos recursos enerxéticos, nós temos mar, nós temos uns sectores productivos que aquí se produce viño, leite, o sea, temos moita capacidade de produción, somos un país moi rico. Por que temos que emigrar? Por que non somos capaces de vivir aquí dos nosos recursos cando os temos? Cando, desde a produción de enerxía, desde o sector primario, pasando pola cualificación dos traballadores e as traballadoras e a gran formación que ten o personal. E, sin embargo, a xente nova ten que emigrar, as empresas pechan, sectores fundamentais para a nosa economía están amenazados de peche, iso porque se están tomando decisións desde fora que afectan a todo isto e que non nos permiten desenvolver todo o potencial que temos como país. Falaba vostede antes do AVE.
dese tren de alta velocidade que non dá chegado a Galicia. Outro día pois o denunciaba incluso o presidente da Xunta que non se iban cumplir os compromisos, dicía el, dados polo goberno de Pedro Sánchez, pero máis alá de eso, recurrente no Bloque Nacionalista Galego, cada vez que hai unha campaña, volver a solicitar, a exixir un tren de cercanías. Nesta campaña tamén vos estivestes na estación de Guisar reivindicando que esa estación, que en principio non vai pechar, sirva para conectar a área metropolitana, neste caso de Vigo, tamén de Pontevedra, a través dun tren de mercancías, que é como unha exigencia xa histórica do BNG, que non sei se se poderá cumplir algún día ou non. A ver, o presidente da Xunta, cando falou dos prazos do AVE, debería se referir aos de Cascos, non? Cando Cascos foi ministro, porque os incumplimentos do AVE son do Partido Popular, do PSOE e absolutamente de todos, e o presidente da Xunta, cando goberna o PP, non lle acorda que non se cumplen os plazos do AVE. Empeza a ser un pouco, a verdad, a provocar cansancio na sociedade, que nos estén dicindo que o AVE ten que chegar o ano que ven cando non están gobernando. E o tren de proximidade é que non é pedir nada extraño, o sea, estamos falando neste momento de que hai emerxencia climática, de que temos que ter unha transición enerxética para utilizar combustibles e medios de transporte máis acaídos ás necesidades e ás exixencias que temos para cuidar o planeta. O ferrocarril é un deles. É un dos medios fundamentais para ter un sistema de comunicacións menos contaminante. E non temos un tren de proximidade, e que non é tanto pedir. A área de Vigo e a área de Pontevedra, o sur da provincia, a conexión co norte, pois é obvio que é necesario ter un sistema ferroviario de proximidade que funcione. Hai non na área de Madrid, hai non na de Barcelona, hai non moitas, porque nós non vamos ter un tren de proximidade. E ademais é que ten outra cousa, é que ten usuarios, porque ademais é que ni siquiera nos vamos a inventar un sistema ferroviario que vai ser deficiente porque non ten usuarios potenciais, é que non hai máis que mirar como van os tren do eixo atlántico, cheos de xente, o sea, que xa hai ademais hábito de utilizar o transporte ferroviario. Bueno, pois se se pon a funcionar con horarios axeitados e con paradas axeitadas e co funcionamento correcto, está garantizado que vai funcionar. Estas eleccións do vindeiro domingo son, de algún xeito, pregunto, un ensaio xeral para as eleccións autonómicas que teñense que convocar para o vindeiro ano 2020? Estáse coa mente un pouco pensando tamén en San Caetano, pregunto. A ver, ningún proceso electoral homologable a outro que non é o mesmo marco, iso é algo que é obvio. O que sí é certo é que no Bloque Nacionalista Galego estamos convencidas de que no próximo ano en Galiza se vai dar un cambio importante. Nós non nos poñemos límites, temos unha forza política que suma, que está a alza e que temos ademais eso confrontado con un goberno galego paralizado, sen ideas, sen proxecto, sumiso absolutamente o que lle mandan desde o Partido Popular en Madrid. Non hai máis que ver as declaracións recientes do presidente da Xunta, como cala ante calquer burrada que di o señor Casado respecto de Galicia, que di moitas, e continuadas, dende pouco menos que quere suprimir a pouca autonomía que temos. Entón, nós estamos convencidas de que o ciclo do Partido Popular en Galiza rematou, que o ciclo do señor Feixóo rematou e que o ano que ven vai haber un cambio importante que vai estar liderado polo Bloque Nacionalista Galego. E sí, eu creo que a estas alturas estamos tamén en precampaña das galegas. Estábamolo antes de que se convocasen estas eleccións, era obvio. Nos antes o novo proceso electoral estamos ilusionados e con moito optimismo porque vemos que estamos en condicións de que se dé ese cambio real que necesita Galiza nas próximas eleccións galegas. Quedanos apenas nada 2 minutos, pero preguntar por ese peche de campaña que, se non estou errado, vai ser aquí en Vigo coa presencia tamén de Ana Pontón, obviamente este venres, o día antes da xornada de reflexión e de ter que ir a votar. O BNG vai pechar a súa campaña aquí en Vigo, non si? Pois sí, pechamos a campaña en Vigo. Para nós Vigo, todas as cidades galegas e todo o país é importante, pero pensamos que Vigo neste momento é unha cidade que está pasando unha situación moi dura, con toda a crise que se lle ven en riba, coa crise industrial. Pensamos que non pode ser que a cidade que sempre foi o motor industrial de Galiza este dando síntomas que está dando, con un deterioro importante do noso motor, do motor de Galiza. Creemos que é unha cidade perfecta para
para pechar esta candidatura e para trasladarlle aos vigueses e as viguesas a ilusión e as ganas con que afrontamos estas eleccións do 10 de novembro, porque son unha nova oportunidade para que Galiza teña representación no Congreso e que, igual que decía antes, que non nos poñemos límites para as próximas eleccións galegas, nós nunca nos poñemos límites e pensamos que, bueno, pues que coa confianza da sociedade galega en que é capaz de sacar as cousas adiante, que vamos a sacar este reto do 10 de novembro con ben para os galegos e as galegas. Carmen da Silva, número 1 da provincia de Pontevedra polo BNG para estas eleccións xerais do próximo domingo de novembro. Moitísimas grazas e moitísima sorte para eses comicios. Grazas a vos. Tamén a vostedes, moitísimas grazas pola súa presenza ao outro lado do televisor. Agardamos a vindeira semana cun novo invitado ou invitada, de que entón xa saben, sexan felices.